A feira de Meira remontase ao ano 1707. Neste ano foi cando os monxes do convento local comezaron a organizar os primeiros mercados. Máis tarde recibiu un privilexio real que permitiu que a tradición chegase ata os nosos días. Iso significa que estamos falando dunha feira de máis de 300 anos de historia que segue viva e que ainda encima mantén un forte arraigo en toda a comarca. Que peso ten a feira na economía local actualmente? Bueno, pois a Feira de Meira, como ben sabedes, é unha feira que se leva desarrollando cada 15 días dende o ano 1707. É un lugar onde sempre se intercambiou, comprou, e sempre as persoas, a xente de tanto deste concello como doutros, empezaban a ofrecer os seus produtos. Hoy en día síguese conservando, é unha das feiras que todavía sigue funcionando e ten moitos postos e moita xente durante todo o ano. Cantas pezas de pan sueles vender un día como este? Hoxe que é feira sobre 400 pezas de pan, máis ou menos. Empanada? Empanadas tamén moitas, sobre 320 ou así. Un día de feira como este, que suelen vir? Clientes habituales, veciños, turistas? No Brao ven moito turista, moita xente de paso, e durante todo o ano veciños e xente de por aquí ao redor que fai comidas na casa ou celebra algo. Que sectores dirías que son así os máis importantes e que produtos podemos atopar por aquí? Bueno, pois a Feira de Meira ten multitude de postos que abarcan varios sectores cos produtos que ofrecen, non? Podes encontrar desde pan artesán, panaderías, podes encontrar fruterías, postos de artesanía, postos de roupa, de todo tipo de roupa, ferreterías, o típico ferreiro aínda antigo daqui, de Ferreira Vella, que ten aínda os seus produtos feitos á man, como os fouciños, brosas, ese tipo de cousas, coitelos, navallas, as pulperías, que son típicas vir comer o pulpo aquí ca familia ou con amigos as pulperías que se poñen nos distintos puntos da vila. E, bueno, en general é un sitio de reunión donde tanto a xente que ten aquí os seus comercios como a xente que ven da fora, pois abastecen e nutren o que é a comarca de Meira cada 15 días. Canto tempo levan vindo a feira? Desde sempre, que éramos nenas. Pois eu tamén, igualito. E normalmente que produtos soledes comprar? Queixo, compramos pan, comprar as plantas de tomate, de pimiento, de lechuga. E como calquera feira que se precie, non pode faltar unha boa pulpería. Cantas racións de pulpo pode chegar a preparar un día como este? 400, 500 racións, depende do día, depende pois, moito do clima, de moitas cousas, pero normalmente aquí en Meira pois, hai afluencia de personal para o pulpo, xa, se che digo, sobre 400, 500, depende. E para despedirnos, como non, vamos a probar un pinchiño.